A Revolución Francesa cambiou a orde social establecida e os reis deixaron de ostentar todo o poder. Chega a idade contemporánea, na que aparecen novas formas de goberno que recoñecen os dereitos do pobo. É o tempo da democracia e dos dereitos humanos. A cultura popularízase, xa que agora todos temos acceso a ela. E xorden novas manifestacións culturais en todos os eidos, especialmente no da música. O rap, o rock, o pop, entre outros, son os novos estilos musicais. Que o bosque foi caminhando unha casa aquí, tentou foder na porta e despois entrou. A familia de osos coñece o papá oso e o maior, a mamá osa coida do bebé e vive no bosque entre os tres. Hey, rock, rock, rock la familia, hey, rock, rock, rock la familia, rock, rock, rock la familia feliz. Rock, rock, rock la familia, rock, rock, rock la familia, rock, rock, rock la familia feliz.